O Obradoiro Dual de Emprego sobre Cociña, o POTE, iniciou esta mañá a súa andaina na nova Escola de Hostalería de Ribeira, situada no segundo andar do mercado municipal. Nel participan un total de 15 alumnos traballadores, todos eles desempregados. Promovido polo Concello, a iniciativa está subvencionada pola Xunta de Galicia. Na súa presentación, a secretaria da Delegación Territorial da Xunta na Coruña, Patricia Rodríguez, destacou que a formación é a mellor garantía para poder acceder a un traballo. Durante os próximos 9 meses vades a poder participar 15 persoas neste programa mixto de emprego e formación. Un programa que, ademais, quero transmitirvos que dá moi bons resultados. Os obradoiros de emprego teñense demostrado como un dos mecanismos máis eficaces de cara á empregabilidade. E isto é así fundamentalmente porque se orientan á realización de obras ou ben a prestación de servicios que son de grande interese para a sociedade. Un aspecto este no que tamén incidiu o alcalde Manuel Ruiz. Se hai un nicho de traballo en Ribeira que demandan profesionales, non en Ribeira, en toda a comarca, e que demandan xente con unha experiencia que pode dar a vosa titulación, é o sector no que está dirixido, non? Este curso, pois eu creo que vai dirixido a ese sector de hostelería, a ese sector de restauración, que moitas veces, cando nos ven á cabeza as eivas que ten a comarca no que é o turismo, pois a moita xente lle ven precisamente o que é a formación do personal que se dedica a atender á xente. Por iso eu decía que tendes unha doble oportunidade, a de ter ese título, pero a de ter un traballo e ademais contribuir a que a imaxe da comarca no sector turístico salga evidentemente moi favorecida. A intención do Executivo ribeirense que unha vez remate o Obradoiro seguir impulsando neste espazo novas actividades que redunden na formación e perfeccionamento do sector hostaleiro da localidade.